preparado o concerto hoxe, non sei que está fantástico porque diga algo máis. Contamos aquí con participación especial co pai de Cali, que viu da Bretaña, Frederic, e tamén Teresa, o Saxo Soprano, que esperamos que José Luis o Saxo Alto, bueno, o resto de los que gracias por aguantar toda a audición e nada, nos vemos vir ao resto de audicións que hai moito cartel aí na entrada e a final de curso, 14 ou 21, algún deses días temos que discutirlo allí, tocaremos, porque uns non pode o 21, outros o 14, bueno. Pues nada, gracias.